día na casa da miña avó consecutivo. Non viño desde que era pequeno. Está moi boa posto. Quero vos dicir que se vosotros vivirades así, podiereis morrer. E claro, eu non quero morrer, claro, tamén. Pois imos apreciar a comida. As gominolas non se aprecian casi. Os nenos de aquí non se aprecian. Entón, nós tenemos que lavar os dentes con isto. É unha cosa como as de África, pero non. É unha cosa que podes lavala. É como un pau, pero echamoslle o verdillo ese e sobre todo o couso do que dá enerxía a lavar os dentes. É como a pasta de dentes, porque ti fas isto. Agora xa non lavo, pero xa lavemos. Se o queredes ver, o seguinte vídeo vou ensinar como en verdade, como lavamos dentes con este coso. Entón, mellor que aproveitedes e vivades o que a xente non vive. A xente agora vive en mansiones de luxo e moitas modeñas. Se non entendedes, só pode no español de castelán o galego. Galego é como estou falando agora, pero eu estou acostumbrado a non estar tanto co móvil, e o móvil só dame cando remato de comer. Cando remato de comer, pois deixame o móvil, pero como estades vendo, só deixame como 2 minutos 49. E eu estou aquí tranquiliño. Hasta a próxima, darle un like e darlle a campaniña que tedes por abaixo.